si tal, pues si vas, si no vas, no. Vou quedar das unhas estas guantas, e teo se xa plantar, esta casa. É que, cargastes? Eu da, carguei agora pola manhã. Bo, si na casa, claro que é cargar, carga outra. Eu fui a recoller. Me mata, vai, que escuro se lle pon o pelo cando se molle, non? Bomba! Baja, Ana. Se vai salir un animal que flipa, se se caga. Pode decir. Sí, chocó.